tras conclusións, creo que todas moi contundentes, creo que a que pode resumir perfectamente eh, o contido de Itamen, é esta que voler ahora mismo literalmente que o sistema de financiamento autonómico debe ser cumprido polo goberno estatal con independencia de que se atope ou non se atope en funcións.